Ángel, sabías que co son podes apagar o lume? En serio? Eso é imposible. Sí, só precisamos unha cousa máis. Ondas. Parece maxia, pero é a física e a química traballando xuntas. Ah, claro, o son está composto por ondas que vibran a unha determinada frecuencia, ou ciclos por segundo. Estas vibracións moven o aire ao redor da chama. Cando o son ten unha frecuencia baixa e está concentrado, as vibracións do aire desestabilizan a chama e reducen o oxígeno disponible ata que se apagan. O número exacto de ciclos por segundo non importa. O importante é que a frecuencia do son sea o suficientemente baixa ou alta como para mover o aire ao redor da chama e extinguila. Entón, mesmo que non o vexas, o son, a súa frecuencia e as súas vibracións poden extinguir unha chama. Efectivamente, é ciencia que soa.